semaniña enteira. Esa sí que moiñada. Moi bons días. Estamos aquí hoxe con Gonzalo Navaza. Faremos unha entrevista para o blog As Ferreiras da Normalización Lingüística. Gonzalo é profesor na Universidade de Vigo, filólogo, investigador e autor de libros tan señeiros como Erros e Zaratos. Para nós é un luxo telo aquí no noso centro, xa que ele tamén é veciña desta comarca. Ben, comezamos. A túa principal ocupación é a toponimia. Gustaríanos saber por que te interesaches por este campo. Bueno, non sei se é a miña principal ocupación, é a miña ocupación académica como investigador é a toponimia. Pois, porque fixe de filoloxía, porque cando empecé a dar clase de galego no Instituto de Ourense, ofreceuse a posibilidade de revisar os mapas do Instituto Xeográfico. O Instituto Xeográfico, bueno, era un organismo do Estado que se ocupaba de facer a cartografía e tiña os mapas todos atrapallados. Estou falando do ano 80, 81, e tiñan castellanizados, os topónimos tiñan moito atrapallados, os mapas estaban ben feitos, pero os nomes dos lugares estaban, tiñan moito atrapallado. E ofreceron a posibilidade de revisalos. Entón empecé, gustoume a ocupación, botei 8 anos pateando toda a provincia de Ourense, pero toda se pode ver unha casa soa no medio do monte que fun ali. E así foi como me metín. Despois tamén, como filólogo, sempre me interesou a etimoloxía, a historia das palabras, a historia dos nomes dos lugares, pero sobre todo cando empecé a descubrir a riqueza da toponimia que ten Galicia, que non creo que haxa no mundo outro territorio con tanta riqueza. Riqueza no sentido de variedade, número, moitísima variedade, antigüidade, ten moitísima toponimia, Galicia é o paraíso dos toponimistas, moita xente de fora que se dedica ao mesmo, pero non a toponimia galega, senón a toponimia de outras áreas, cando ven o que hai aquí, asombres, porque non é normal tanta... Porque todos os factores que favorecen a riqueza da toponimia, todos están en Galicia. A orografía irregular, a dispersión da poboación, aquí a poboación anda toda ciscada por aí en lugares pequenos, a antigüidade dos asentamentos de poboación, a xente vive nos lugares, as aldeas de hoxe xa existían hai 1000 anos, as mesmas familias foron España, chegando as sucesivas xeracións, manteñen os nomes dos lugares, e a fragmentación da propiedade, hai moito latifundio, propiedades moi pequenas, o que obriga a que haxa moitos nomes. Esa foi a razón por que me metí no da toponimia, porque además, como é tan interesante a cuestión, chega a ser unha cousa casi obsesiva, eu non podo viaxar por aí sin ir mirando, se chama un sitio, parándome nos rótulos, ás veces vou no coche, quedou un rótulo atrás e teño que parar e vou mirar que é o que dicía, son un pouco un obseso da toponimia, pero son esas as razóns. É unha labor difícil investigar topónimos? Hai un traballo inicial que non está feito, que é recollera, porque ti vas por aí adiante, non sabes como se chama, se le preguntas a xente, salvo os núcleos habitados que teñen un carteliño, o resto hai que falar ca xente que é que sabe. Pero logo tamén hai moita documentación escrita, e a documentación escrita dache pistas para saber de onde ven o topónimo, porque algúns foron deformándose ou alterándose co paso do tempo, e se coñeces a documentación, canto máis antiga, mellor. Pero nós tamén temos a sorte, que comentei antes que era o paraíso dos toponimistas, temos a sorte de que temos moita documentación da época medieval, dos mosteiros, aquí na zona, por exemplo, a documentación de Acibeiro e máis de Carboeiro, e logo a da Catedral de Santiago, a do Obispado de Lugo, a onde chega, danos moita información de como se chamaban os lugares hai centos de anos, ou hai, ás veces, máis de 1000 anos. E logo hai que coñecer, logo hai que entender que a toponimia é un sistema. Todos os topónimos sempre teñen algún parente do outro lado do topónimo, porque ainda que existen topónimos anecdóticos que hacen de unha curiosidade, un topónimo único,
son poucos, a maior parte deles responden a unhas motivacións que non son moitas, hai 10 ou 12 motivacións que levan a xente a poñerlle un nome a un sitio. Pola flora que hai, ou pola fauna, ou polas actividades agrícolas, ou por... É dicir, son moi poucas as motivacións. Como moitos topónimos naceron en galego, coñecendo a lingua galega, poden chegar a saberse a orixe do topónimo. Outros son anteriores, do latín, ou outros que son, que nos dan tamén moito, que le dan moito valor a toponimia galega, son prelatinos, é dicir, teñen máis de 2000 anos. E eses, pois, require traballarlos, buscar a información escrita, comparar con outros. Hai un montón de topónimos que non sabemos de onde veñen ni que significan, porque non disponemos de información suficiente, pero tal vez un 10% dos topónimos ten un cálculo que fixe un profesor alemán que se ocupou da toponimia galega. El pensou que aproximadamente o 10% dos topónimos quedarán como topónimos escuros, porque non imos dispoñer de recursos para esclarecernos. Eu creo que tal vez menos do 10%. Ele pensaba así, contando os nomes dos núcleos habitados, pero o conxunto total da toponimia son, tal vez, non sei que sei, de cada 100, 5 ou 6 quedan como topónimos escuros, irrevisiblemente escuros, pero os outros, máis ou menos, podes chegar a saber que é o que significa. De cada naceron e que función tiver. En certo modo xa contestaches, pero ti cal crees que é o motivo de que haxa moitos máis topónimos que habitantes? A primeira é que temos unha orografía irregular, pero a orografía irregular teña moitos sitios. A dispersión da poboación, que iso é particular, é cousa particular aquí. Tamén, se comparades nos mapas a Coruña, xa que estou collendo de Valladolid, hai un núcleo de poboación, o mellor a 25 km hai outro, e entre os dous campos desertos, non hai núcleos. Aquí é raro andar en liña recta 5 km sin pasar por un núcleo vital, porque a poboación é moi dispersa. Outro que dixen é o asentamento da poboación desde que hai territorios que houve despoboamentos ou conquistas ou chegada de novos poboadores que impoñen unha lingua nova ou rebautizan os lugares. Aquí prácticamente somos os descendentes da xente que estaba aquí no Paleolítico. Hoxe que hai unha nova ciencia que permite coñecer estas cousas, que é a xenética de poboacións, demostra que os galegos de hoxe son continuadores dos galegos que había aquí hai non 83%, creo que é a proporción, dos que había aquí hai 10.000 anos, 12.000 anos. Que iso tamén favorece que a toponimia vaya acumulándose e non vaya renovándose. E finalmente a fragmentación da propiedade, o minifundio. Iso creo que o sabe todo o mundo. Un propietario dunha propiedade agrícola en Valladolid, xa que collemos ese caso, mellor é dono de unha extensión de aquí, non sei, 25 km cuadrados, se non se poñer, eso é dun único propietario. E aquí unha leira pode ter 10 metros cuadrados ou 30 metros cuadrados, que está moi fragmentada a propiedade. Non significa que cada propiedade teña un topónimo independente, porque moitas veces unha área que tiña un nome foise fragmentando, porque o propietario tiña varios fillos repartidos entre eles, ou tiveron outros, vai fragmentándose e todas as propiedades esas, todas esas leiras, manteñen un único nome a veces, porque senón, non sei se me vas a contar despois, pero xa digo, cantos topónimos ten? Fixe un cálculo Figueira Valverde, que se llama as letras galegas, fixe un cálculo hai 30 ou 40 anos, partindo do número de propiedades agrícolas que había nunha parroquia de Pontevedra, no concello de Pontevedra, chegou a conclusión de que había 10.000 o registro de propiedades. Bueno, pues se hai 10.000 nunha parroquia, en Galicia que hai 3.800 parroquias, hai 38 millóns de topónimos. Bueno, eso foi calculando polo alto, hai 38 millóns de propiedades agrícolas, pero moitas veces varias propiedades que están unha pegada a outra teñen o mesmo topónimo, de maneira que non chega a dar. Agora, que pas que son millóns, eso non hai dúbida, hai millóns de topónimos en Galicia. Polo que eu sei, polo que saben outra xente que se dedica a estas cousas, non creo que haxa en Europa e tal vez no mundo ningún territorio suficientemente grande, é dicir, 30.000 km cuadrados en Galicia, porque todas as veces pode haber que nunha área moi pequeniña, sobre todo nas cidades, os sitios habitados, hai moita densidade de toponimia, pero nun territorio de 30.000 km cuadrados como
crees que a xente se debería interesar máis polos topónimos e pola súa historia? Por que é tan importante mantelos para nós? Claro, primeiro porque é patrimonio histórico, que isto moitas veces a xente non o ten presente. É patrimonio, é dicir, é unha herdanza cultural que recibimos dos nosos antepasados, como calquera outro patrimonio. O que pasa é que o patrimonio material, un muiño, unha igrexa románica, a xente xa sabe que hai que respetalo, que é unha riqueza cultural da comunidade, pero este outro que é patrimonio inmaterial, son simplemente palabras, pois a xente ás veces non é consciente da riqueza, e xa se ve muitas veces xente que ten responsabilidades políticas nesta cuestión, os alcaldes ou por aí, bautizan os lugares con unha frivolidade, nin se paran a pensar como se chamaban antes os sitios. Eu creo que son de ali as rúas, salvo as rúas do núcleo antigo, as que xa había, teñen nomes A, B, C, D, cando se acabaron as letras empezaron cos números. Cando todos eses sitios tiñan un nome, bastaba con aproveitar. Ademais, hai unhas recomendacións de organismos internacionais da ONU, hai un grupo que se chama Grupo de Expertos de Nacións Unidas para os Nomes Xeográficos, que ven recomendando desde hai tempo protexer a toponimia tradicional, desaconsellan a chamada toponimia conmemorativa e honorífica, onde poñerlle nomes de persoas ou de feitos ou de o que sexa, as rúas. Desaconsellan tamén o que chaman toponimia de repertorio, collera de repente poñerlle a 10 rúas tan próximas nomes de árbores ou nomes de pasados ou nomes que é unha cousa que se usa moito. Se a xente fose consciente, se os políticos se fosen conscientes do valor cultural que ten a toponimia, pois supoño que se comportarían de outra maneira. Hai que intentar convenceros. E logo para a xente común, a toponimia ten porque os nomes propios teñen que ver cos afectos, temos unha relación afectiva cos lugares. A mí tamén pasado en Vigo coller un taxi, ten unha anécdota concreta, o taxista levaba ali un adhesivo de as festas de unha advocación da aldea en Ourense, e eu como recoñecín o nome dos santos e dixen, logo vostede de tal sitio. Cando lle dixen o nome da aldea, nin que lle dixera que éramos da familia, xa me quería para todos aquí un café, simplemente eu coñecía o lugar, tampouco é que teña relación. É dicir, que os nomes dos lugares, ás veces fan entrevistas, na prensa fan entrevistas, a xente pregunta as palabras máis bonitas da lingua galega, e a xente tende a responder as palabras que eles pensan, que a xente pensa que son as máis bonitas, e buscan palabras de certo contido lírico, tal, poeta, se a xente fose sincera e dixeran as palabras máis queridas, dirían nomes propios, os nomes persoais da xente próxima, da xente que queremos ou que nos quere, e os lugares que foron o escenario das nosas vivencias. Iso é o que diría, son os nomes que máis nos tocan. De maneira que a toponimia ten un componente afectivo pros que son do propio lugar, e logo ten a curiosidade lingüística pros que son de fora, para os que nos dedicamos a estas cousas. A mí estou respondendo demasiado. Non, canto calculades que ten que durar non importa. O que queres. Como crees que poderíamos convencer a xente para que se manteñan os topónimos originais? Pois, basta con convencerlos da importancia, porque antes comentei a diferencia entre este patrimonio, que é patrimonio inmaterial, que son simplemente palabras, e o patrimonio material. O patrimonio material, a igrexa, un muiño, non sei que, require certos gastos, investimentos de cartos para mantelos en condicións, para, se se usan moito, vanse desgastando, hai que procurar que non se desgasten. O patrimonio inmaterial é todo o contrario, canto máis se usa, máis vitalidade ten. Canto, é dicir, como se preserva a toponimia? Pois dicindo, a xente que a tiña presente, que a use, que cando lle chamen porque está se perdendo moitísima toponimia. Non sei se hai unha pregunta sobre esta cuestión, ou se non xa me adianto. Pérdese moita de xeración en xeración. Con alumnos meus teño feito un cálculo, vos podes comprobarlo aquí, como vos profesor, se queredes. É un traballo ben simple. Consiste en coller nunha aldea ou nunha familia
dividir por tramos de idade a xente. Imaginade, os fillos, os pais e os avós. Así, unha cosa así, sí. Estou lembrando agora, por exemplo, un traballo ali cerca de Bueu, que fixeron dúas alumnas niñas, nunha parroquia do Concello de Bueu, delimitaron un territorio, preguntaron aos avós e recoñecían que ese territorio, un monte, tampouco era unha zona moi grande, 5 km cuadrados, recoñecían os avós 78 lugares con nome propio nesas cousas, 70 e tantos que era. Os fillos só tiñan 22 lugares. E logo, dos netos, os máis novos, algúns tiñan 5 ou 6. Outros tiñan únicamente un para todo o territorio e ás veces nin siquiera. Ese un era un topónimo tradicional, chamábanlle detrás da Renova. Xa non tiñan, é dicir, porque está desaparecendo precisamente na actualidade, porque están desaparecendo os modos tradicionais de vida. Na medida que se vai abandonando, que se van abandonando os labores agrícolas, ou a vida tradicional rural, que ten centos de anos, é dicir, que a vida, salvo claro que hai moitos avances, moitas cousas que cambiaron, pero no trato ca natureza, no trato ca produción agrícola, no trato cos animais, a vida que fai un agricultor de hoxe, por exemplo, pois prácticamente era a mesma que facía un agricultor de 1000 anos. De maneira que é a alteración dos modos tradicionais de vida que provoca que se perda a toponimia. Pero, xa digo, os nomes dos lugares, basta con coñecer os seus avos para que sobrevivan. Ou se non poñer rótulos, por exemplo, no sur de Francia, pois non sei por qué, alguna autoridade que se interesou polo toponimia de vez en cando, vas pola estrada e cando hai destas áreas de lecer onde aparcas os coches para tomar aliano, con moita frecuencia se teñen un bo mirador, teñen un mapa do que se ve desde o sitio e os lugariños todos. Hai os nomes dos lugares, hai máis interés. Nas escolas en Suiza, ou polo menos en Basilea, que eu coñecín, todos os anos saían de excursión cos alumnos, os centros escolares, e facían un percorrido polos arredores da cidade para recoñecer o horizonte que se ve desde a cidade. É dicir, os montes que se ven de todos os rapaces sabían que se colledes a alguén aquí de Silleda, entón, que cada puntiña do candán ou do tal sabe como se chaman. Pois eso, unha excursión cada ano, a xente familiarízase cos nomes, identifícaos, quer dizer que son actividades de dar a coñecer a realidade. Todo o que ten que ver co mundo, estamos nunha sociedade onde se potencia moito o urbano e o rural tende a desprezarse. Eso ten que ver co que dixen antes dos nomes das ruas, moitas veces, cando unha cidade ou unha vila vai medrando e crea novas ruas ou novas plazas, impóñenlle nomes novos, porque no fondo hai unha especie de desprezo ao rural, parece que o rural non ten historia. Eles son a historia, botan o asfalto e poñen o nome. Pois non, ese sitio xa tiña a súa historia desde había 1000 anos. O que hai que fazer é recoñecerlle agora sí que xa me perdín, non sei, porque xa non sei cal era a pregunta, pero o que digo é que sí, que efectivamente non hai moita sensibilidade respecto da toponimia, pero hai moita máis da que había hai 10 ou 15 anos, por exemplo. Ou, non digamos, hai 70 ou 80 anos. Eu que vivo en Mondomar, agora vivo en Mondomar, aí no Valmiñón, cerca de Bayona. Unha das praias da enseada de Bayona, que se chaman Praia América, chamábase tradicionalmente Praia de Lourino, non tiña un nome, pois, simplemente un individuo debe propoñerlle un nome turístico, bautizoume, e iso arraigou hoxe en día. Creo que un particular non pode estar cambiando os nomes das cousas así como así, ou polo menos en que os cambie, non arraiga ese nome que lle inventa, e os nomes teñen nomes históricos, e os lugares teñen nomes históricos, e o noso deber de xente respetuosa co patrimonio é conservarlos, é facer que se use. Que opinas da situación actual do galego? Pois primeiro non é moi optimista, ten que ver con isto que dixen tamén dos cambios dos modos de vida tradicionais. O galego nunha sociedade máis respetuosa pola cultura, o galego non teria problema ningún de sobrevivencia contra ela. Pero vivo nunha sociedade onde o galego ten connotacións negativas ainda hoxe. Antes
Mesmo a xente que pensa que non ten presuizos dese tipo, temos, porque son presuizos, a xente moitas veces non é consciente deles. E iso condiciona o abandono do uso do galego. Pero tamén creo que hai razóns para ser optimista, porque se o galego sobrevive ou non sobrevive, vai depender da nosa vontade, é dicir, de querer nós que sobreviva ou non. É dicir, que se os galegos queremos, ou ni siquiera todos os galegos, senón se unha boa proporción dos galegos quere que sobreviva a lingua sobrevive, porque non depende de nós querermos ou non queremos. Pero non sempre as autoridades políticas favorecen a recuperación do galego ou a plena recuperación do galego a lingua dominante do castelán. Non sempre... que non se entenda como pesimista, porque non quero ser, ademais. Pero cando se iniciou a transición democrática, que se empezaron a preocupar pola saúde lingüística de Galicia, etc., un dos objetivos das leis, da Lei de Normalización Lingüística do ano 83, pero en xeral das leis dedicadas á protección do galego, o objetivo primordial era erradicar da mentalidade da xente os presuizos diglósicos, a idea de que o galego é inferior a cuanto es. Non só non se erradicaron, sino que en moitos aspectos algúns deses presuizos condicionaron algunha legislación que hoxe existe, está motivada polos presuizos diglósicos dos legisladores. Esa é a miña opinión. De maneira que... Pero xa digo, hai que ser optimista porque depende de nós. Se nós queremos, sobre todo, se somos conscientes da riqueza que temos, porque ter unha lingua como o galego, que ademais é a nai do portugués, porque digo así, é dicir, o galego, o portugués contase dentro das linguas derivadas do latín, unha lingua neolatina, como se chama, pero propiamente, na realidade histórica, o portugués é unha lingua neogalaica, que nace do galego, que ven directamente do latín e o galego. Que acabo de chegar dun congreso no Brasil, xa me contei ao seu profesor. Eu xa tenho estado outras veces, non me provocou, non me produciu esa sorpresa que me produciu a primeira vez, que ver palabriñas tan nosas que escoitas en calquera lado, pero das cousas máis simples que é de tanta xente, porque son máis de 200 millóns de habitantes, que chaman as cousas polos nomes que nós temos, coas súas diferenzas e todo iso. Un galego chegou ao Brasil e faise transparente a lingua que fala galego, porque non sei se vedes, ademais teñen outro, non teñen esta fonética dos portugueses de Portugal que fan máis escuro o idioma. A música brasileira para un galego é música transparente, hai menos distancia da súa lingua ao que hai nesa música do que hai, eu que sei, para un castelán falante nunha canción flamenca, por exemplo. Creo que me desviei por completo. Calquera caso, temos unha riqueza enorme, non só no toponimio, sino sobre todo na lingua. Unha sociedade como a galega que poida dispoñer case sin esforzo, acabo de decir a frase e agora outro dos problemas que ten a legislación é que para instruirse perfectamente en castelán, ben dado, se unha persoa quer instruirse perfectamente, instalarse perfectamente na lingua galega, non lle ben dado polos medios, é dicir, ten que requiere un esforzo particular, pois iso é que están mal os servicios públicos, porque senón tamén che pediría dar como a outra, é dicir, as circunstancias tal como están favorecen a lingua dominante que é o castelán. Para un instalarse no galego, coñecer o galego, coñecer a historia de Galicia, coñecer a historia de... requiere un esforzo persoal. Ese é un problema que non está ben persoal. Non sei se contigo, si... Queda moito, seguro. No. É que eu estou respondendo, como non sei, podía responder a mí como a frase. No, ahora xa para finalizar, cambiamos de tema. Sabemos que, que ti tamén és autor. Gustaría saber se para ti escribir a teoría da derrota foi un reto. Fai merda que me preguntes pola Torre da Derrota, porque no seu momento o libro me pasou inadvertido, cando a miña pretensión con a Torre da Derrota era chamar a atención sobre a miña obra, non só sobre eso, senón tamén sobre todo a miña literatura, porque foi un reto no sentido de que xa tes como é, que se están os versos son palíndromos, non vale calquera cousa, que ten que coincidir o palíndromo. E digo que
tradición de que, ollo con esta poesía, cada letriña, cada palabriña está aí porque sí, é esa e non outra, é dicir, para dar a entender de que son un constructor de textos consciente, porque tamén hai, ás veces, hai certa tendencia, sobre todo na poesía, a pensar que a poesía é botar a lingua a facer, poñerse un estado lírico, non, pois, porque eu creo que a literatura é un oficio, como outro calquera, e un aprende a facer contos, un a facer poemas, coa práctica, do mesmo modo que o cesteiro aprende a facer cestos con vimos. Nós trabalhamos con palabras, outros traballan con vimos, e hai un oficio que se vai adquirindo. E a Torre de Rota ten esa cosa de particular, sometime a un reto, porque claro que é un reto distintísimo. Toda forma literaria é un reto, porque tens que someter, pero tamén, facer un soneto ou facer un romance, teñen que rimar os versos